Sabes que me mirou directamente aos ollos. Creo que podemos recuperalos e pouco. Que pasa? Severino sufriu unha insuficiencia respiratoria. Levárono a UCI cun choque séptico. Pero non puideron facer nada. Morreu hai media hora ali. Sinto. Grazas. A poucas cousas lle ten tanto medo un actor como a vivir ou morrer esquecido. Pero iso non lle pasou a Sebe. Grazas a ti. Aquela fora unha gran función.